Regresa o Lousame Concilia para estas vacacións estivais. O prazo de inscripción abre este 2 de xuño e terá un prezo de 15 euros mensuais. Xuño está a volta da esquina, polo que se aproximan as vacacións estivais para os estudantes da comarca. Lousame lanza Un Verán Máis, o seu programa de conciliación que se desenvolverá durante os meses de xullo e agosto. As inscripcións terán lugar dende o vindeiro día 2 de xuño ata o 6. Toda esa semana teredes a posibilidade de inscribirvos para poder participar neste servicio Concilia, como decía o meu compañeiro Esteban, tan necesario para a conciliación agora no verán, non? En períodos non lectivos. A inscripción podese facer a través de dúas vías, ou ben vindo aquí ao Concello no Rexistro Xeral, ou ben pola sede electrónica. Un ano máis, o período que abarca o Concilia Verán son os meses de xullo e agosto, en horario de 9:30 da mañá a 2:30 da tarde. En esta ocasión, o prezo estipulado é Son 15 euros mensuales e, lóxicamente, pues queremos que todas aquelas familias do Concello de Lousame que necesiten este servicio de conciliación teñan a oportunidade de facelo. A verdade é que estamos facendo un esforzo grande para que todas as familias de Lousame poidan entrar no servicio Concilia agora nos meses de xullo e agosto. É certo que non podemos negarlle a participación a outros concellos, pero sí terán preferencia os nenos e nenas do Concello de Lousame. Ali vai haber cantidade de actividades para que poidan disfrutar durante toda a mañá. Un ano máis, Lousame reafirma a súa aposta pola conciliación e por este servizo que se presta ao longo de todo o ano no municipio. Facemos unha fortísima inversión cada ano en todos os orzamentos en servicios sociais porque consideramos que é unha prioridade para nós. Temos Concilia en realidade durante todo o ano, aquí despois o vai comentar a miña compañeira, pero facémolo tamén en Nadal, en Semana Santa, no Entroido e por suposto ahora no verán, que é o que vamos a presentar hoxe. Consideramos que é un servicio fundamental, queremos seguir sendo pioneiros na comarca. Temos a sorte de ter un equipo de traballadores na área de servicios sociais que é magnífico e que potencia todas estas actividades. O Lousame Concilia Verán contará cun gran equipo de profesionais e voluntarios que impulsarán diversas actividades para os nenos e as nenas que acudan a este obradoiro. As idades son variadas, posto que van desde os 3 anos ata os 16. Dende o Concello, como decía Esteban, apostamos e seguiremos apostando sempre por unha conciliación real para que os pais estén tranquilos e poidan ir ao seu posto de traballo tranquilos, deixando os nenos en boas mans e a verdade é que Lousame é un concello pioneiro e que aposta fortemente pola conciliación, porque non só temos o Concilia, senón tamén temos un centro de día maravilloso, con profesionais maravillosos, para ter atendidos tanto os máis pequenos como os maiores, que tamén son tanto máis importantes. Temos campamentos de verán, temos talleres en inglés, temos un amplio repertorio. No caso de haber máis demanda que prazas, aplicarase un baremo para a admisión no que as crianzas empadroadas no municipio recibirán 16 puntos e os nenos e nenas menores de 12 anos recibirán 8. As familias cunha renda per cápita anual menor a 6.000 euros recibirán 2 puntos, que será no caso das familias con rendas entre 6.000 e 10.000 euros.